Moi boas. Bueno, benvidos a outro directo máis. Xa levábamos tempos a facer un deles. Vexo que estades entrando poquinho a pouco. Vamos comezar agora xa, que temos aí o Eduardo. Pero nada, primeramente, para quen sea a primeira vez que este aquí, estes son directos, conversas que facemos Orgullo Galego, e levamos xa, pois eu creo que máis de 80, conversas con distintas persoas, figuras, colectivos, etc. E son conversas que, igual que esta, van a quedar subidas na nosa canle de YouTube e tamén en formato podcast no iVoox. E probablemente a partir de xuño xa vayamos a subir todo a Spotify, non? Entón, hoxe unha nova conversa que queríamos facer antes, pero que ao final foi imposible cuadrar axendas. E como digo, hoxe vamos a falar pois sobre un tema que tiñamos moitas ganas de tratar nestas conversas de Twitch, que é o reintegracionismo, pero vamos falalo sobre unha postura, pois máis unha posición máis de principiante, coñecer un pouco o que é, saber tamén, pois eso, cando se orixinou, falar un pouco pois sobre a situación actual e máis cuestións, non? Tamén dicir que a medida que vaiades entrando, podedes deixar preguntas e nada máis. Vamos a darlle paso, vamos a comezar xa e vamos a comezar a conversa, entón. Aí estamos. Hola. Hola, que tal? Hola, boa noite. Que tal? Escoítese ben. Sí, ben, pois esa era así a primeira dúbida que eu tiña, xa era se ouvía ben, mas se ouve ben xa podemos comezar logo. Sí. Obrigado ao Orgullo Galego. Parabéns polo vosso enorme traballo, pola cantidade enorme de seguidores que tendes, e entón, pois, e obrigado por darnos esta oportunidade tamén de explicar o que pensamos sobre o galego e sobre o reintegracionismo e estas cousas que xa vamos falando ao longo desta hora de conversa. Teño medo a que en algún momento se deixe de ouvir porque estou aquí porque me está aquí batendo entre a mau e o ombro aquí co microfone, mas penso que non ouvese ben. Sí, perfectamente. Entón vamos comezar a conversa. Como esta conversa logo vai quedar subida e vai haber moita xente que está escoitando fora de directo, para que non se coñeza, primeiro, pois, así rapidamente, unha presentación, quen é Eduardo Maragoto? Bom, eu son actualmente son o presidente da AGAL, mas xa podo dicer, de facto, é das poucas cousas interesantes que vou contar hoxe, que vou deixar de selo daqui a nada. Quer dizer, agora mesmo son... É unha primicia isto que dá Orgullo Galego, non? Que agora mesmo son presidente en funcións da Asociación Galega da Lingua. Depois de 8 anos, por motivos familiares e até por motivos de estatutos, porque os estatutos da AGAL non permiten prolongar máis as presidencias de 8 anos, eu vou deixar de... Agora son presidente en funcións e na AGAL temos eleicións no día 8 de xullo. E entón aí necesariamente vai ter que haber outro presidente ou presidenta. E entón, quer dizer, son basicamente o único relevante que podo contar sobre min, sobre todo nesta conversa, que son presidente da AGAL actualmente, en funcións, e que o fun durante os últimos 8 anos, que teño tamén bastante experiencia como profesor de portugués en diferentes escolas. Hai moito tempo que traballo na de Santiago, e eu penso que chega, penso que chega para presentarme, non? Sí. Logo vamos ir meténdonos en máis cousas, pero xa que citaxe a AGAL, para que non saiba o que é, explícanos, pois, eso moi rapidamente, que é? Bon, a AGAL é a principal asociación reintegracionista, non? Reintegracionistas somos aquelas persoas que traballamos dunha maneira ou outra a ritmos diversos para integrar as falas galegas no universo da lusofonía, non? Pois, dentre quen defende esa postura, a AGAL sería a asociación máis antiga, a asociación reintegracionista máis antiga, non? E continúa, penso, que a ser a predominante na sociedade.
quer por masa asociativa, por número de socios, quer por volume de actividade, non? Pola actividade que ten. Entón, desenvolve proxectos moi coñecidos para o reintegracionismo desde hai moitísimo tempo, moi coñecidos e moi estáveis, como, por exemplo, o Portal Galego da Lingua, o PXL, non? Que desde 2001 ten sido un medio moi importante para a difusión de iniciativas relacionadas co galego, a editora A Través, que é moi coñecida tamén na actualidade, cursos en Portugal, de cursos online, o consultorio lingüístico aquí neste mundo das redes é moi coñecido, o consultorio lingüístico arroba en galego, tamén é responsabilidade da GAL, tamén é quen aloxa e quen máis ten desenvolvido o dicionario Extravispra, alén do seu propio autor, obviamente, quen o aloxa e quen lle fixo o conjugador, etc., e quen o ten pasado para as redes, e xa tamén foi unha asociación moi importante para a historia do reintegracionismo por ter desenvolvido outras cousas que actualmente están inactivas, mas que foron moi importantes na súa época, non? Por exemplo, as persoas máis vellas que nos están a ouvir, pois lembrarán perfectamente os congresos internacionais da lingua galego-portuguesa, que foron fundamentais para o reintegracionismo, a revista Galia, que tamén deixou de publicarse hai uns anos, mas que nunha primeira fase do reintegracionismo foi fundamental, ou a propia norma do galego reintegrado, que é a norma o que se coñece como galego reintegrado na actualidade, que é moi, que ten moitas variacións e ten moita historia, mas é responsabilidade tamén da GAL. A GAL é quen redixa as normas do galego reintegrado non 1983 e quen a reforma en 2016, quen fai unha reforma moi significativa desas normas en 2016 para incorporar máis cousas do portugués, pois iso tamén é responsabilidade da GAL. Quer dizer, é a asociación reintegracionista máis antiga e tamén a máis activa, podemos dicer, non? Sí. Iso é a GAL. E, por exemplo, eso, xa que estamos falando, bueno, do reintegracionismo, vou meter así nunha pregunta un pouco máis persoal que podemos desfasar moi rapidamente, se queres, e como surdiu, pois ti que és presidente da GAL, como surdiu o teu interese, ou, sí, interese podemos dicir, pois por este mundo que é o do reintegracionismo, non? Sí, sí. Eu xa nacín nunha familia que era reintegracionista, ou que tivo diferentes fases, non? Relacionadas co reintegracionismo, mas eu, digamos que xa nací nunha familia que entendía o portugués como unha continuidade do galego. Iso é o importante e é o que caracteriza as familias en que o galego se vive deste modo, non? Se vive con esa filosofía, que as familias que son reintegracionistas ou para reintegracionistas ou filo reintegracionistas entenden que o galego continúa de alguma maneira en Portugal e que o portugués de alguma maneira continúa na Galicia. Entón eu xa parto desa facilidade, digamos así, para unirme a este mundo reintegracionista. A xeración de meus pais e de meus avós, viveu o reintegracionismo de outra maneira, dunha maneira máis precaria, non? Nos a verdade é que a miña xeración tivo moitísima sorte, non? A pesar de que eu comezo a traballar no reintegracionismo nos anos 90, que é o momento máis precario do reintegracionismo, de máis crise do reintegracionismo, a partir do ano 2000, a historia mudou completamente e o reintegracionismo comezou a mellorar, non? Que era en proxección social, en expectativas e todo, non? Entón eu parto de aí, mas depois, claro, parto, digamos, desa facilidade que vos comento, mas depois, digamos, o meu activismo reintegracionista comeza na universidade, a partir do ano 95, 96, primeiro en filoloxía galega, depois en filoloxía portuguesa, e digamos que eu xa apañei o reintegracionismo nun momento de expansón. Expansón, primeiro, moi aos poucos, non? E nos últimos anos xa significativa, xa bastante acentuada. Quer dizer, mas eu que con estas palabras tamén quero agradecer a xeración dos meus pais, dos meus avós, a toda esa xeración de persoas que resistiron moito coa bandeira reintegracionista ao longo dos anos 80 e ao longo dos anos 90 nunhas condicións moi
moi precarias e de moita marginalidade e que mesmo así aguantaron, non? Para as novas xerazóns, digamos, que está a ser moi fácil, non? Mas non deixamos de ter memoria do difícil que foi neses momentos defender o reintegracionismo. Sí, sí, sí. E para eso, para que nos estea a escoitar agora diga, se estea a preguntar, bueno, pero que é o reintegracionismo? Pois, que lle dirías ti? É unha persoa que non sabe o que é, como lle explicarías? Hai moitísimas maneiras de explicarlo. Nós sempre dicemos que cada reintegracionista é un reintegracionismo diferente, non? Mas así para englobar todo o mundo, non? Porque eu tamén son dos que penso que o reintegracionismo ten moitísimos ritmos, non? E que pode haber persoas, por exemplo, que usen a ortografía portuguesa, outras que non, mas non por iso deixan de ser de alguma maneira reintegracionistas, non? Ou non por iso deixan de estar a empurrar na dirección de facer converxir o galego co portugués, que é o interesante. Mas eu penso que se o tivésemos que definir para toda a xente, eu diría que é un movimento que quere evitar, non? Que o galego, de alguma maneira, corte o vínculo co mundo lusófono, non? Corte o vínculo co portugués, non? Porque entendemos que é a mellor estrategia para o galego sobreviver, é a mellor estrategia de sobrevivencia do galego. Entón, para iso, digamos que o reintegracionismo como movimento elaborou unha estrategia para voltar a converxir con esta lingua, ¿no? E a consecuencia práctica máis visível desta estrategia de reconverxencia co portugués é a adopción da propia ortografía do portugués moderno, ¿no? Quer dizer, na práctica trátase de representar o que nós falamos co que hoxe se coñece como portugués, non? E por que é importante iso? Bom, pois hai fundamentalmente dúas razóns, non? Unha, porque por un lado pensamos que é a mellor estrategia para que o galego se continue a deturpar e a castellanizar, non? Que nós pensamos que iso podería continuar até o propio risco de desaparición. E entón é a mellor estrategia para recebermos inputs de variedades da lingua galego-portuguesa, entendida en sentido amplo, en que o léxico e as estruturas tradicionais aínda están saudáveis, non? Quer dizer, do noso ponto de vista, hoxe en día, para recuperar, para normalizar o galego plenamente, é moi difícil facelo xa a partir das falas populares, que están extremamente fragmentadas, ou a través do ensino da gramática, non? A través do ensino do galego nas aulas, non? Nós entendemos que ou estamos en contacto con modelos vivos da lingua para poder dar oxixenio ao noso léxico e ás nosas estruturas, ou chegará un momento en que case vai valer a pena desistir, non? Desta loita, non? E entón entendemos que iso faise, sobre todo, diluindo, levantando a fronteira ortográfica, non? Que é un pouco a principal responsável de que os textos galegos e portugueses operen en compartimentos completamente estancos, non? E non se misturen de ninguna maneira, non? Que é a principal responsável de que o conxunto de textos xerados en Portugal e o conxunto de textos xerados na Galiza se vayan afastando cada vez máis, non? Imagina só que o portugués do Brasil e o de Portugal, non? Ou o inglés americano e europeu diverxisen ortográficamente, non? Pois a tendencia desas dúas variedades desas linguas, pois sería irse dividindo pouco a pouco, non? E entón, claro, ningún idioma multinacional vai facer iso, non? Entón, nos entendemos que é importante converxir coa ortografía portuguesa para iso, non? Para, sobre todo, conseguir que o input portugués circule entre nós e que haxa unha troca de input tamén, que o noso tamén circule nos países de lingua portuguesa. Esa é a primeira razón. E a segunda razón é que pensamos que facer parte de unha lingua internacional hoxe en día, sempre, mas hoxe en día tal vez máis, é o mellor argumento para que o conxunto da sociedade galega, e non só o nacionalismo, como ten sido por agora, non? Continue a ter interese no idioma, non? Caso contrario, penso que é unha questón de tempo que o galego se vaya enfraquecendo, non? E para min unha proba diso é que, non sei, nos últimos 10, 15 ou 20 anos, o principal argumento que teñen usado as persoas galeguistas
para contrarrestar as críticas de que non quer que o galego teña máis espazo, non? É o argumento da lusofonía, non? Iso tense notado moito últimamente, que de ser un argumento prácticamente marxinal, o argumento do espazo lusófono e o argumento da lingua internacional, quer dizer, hai 20 anos ninguén usaba ese argumento, pasou a ser un dos principais argumentos das persoas galeguistas, non? Infelizmente, por agora é só retórico, non? Porque nos días de hoxe non é verdade que o galego sirva para comunicar coa lusofonía. Tal como está preparado, tal como é ensinado no ensino, non serve, non está preparado para iso, non? Entón, por agora é só retórica, non? Mas, se o galego algún día fose levado ao ensino cunha orientación reintegracionista, pois ese argumento adquiriría moitísimo valor, evidentemente calaría moitísimas bocas e influiría ou sería determinante para que a sociedade galega no seu conxunto e non só a parte máis ideoloxizada dela comezase a ter máis interese no galego, non? Porque o galego pasaría a ter unha proxección, unha grande proxección internacional, non? Por exemplo, vamos meternos aí xa, por exemplo, moitas as polémicas que adoita haber sobre estas cuestións. Eu agora, pois, diría, non como moitas veces cando nos falamos pois, sobre reintegracionismo, sobre as posibilidades do idioma, ou sin falar de reintegracionismo, pero eso, precisamente todo o tema do mundo da lusofonía, pois hai xente, incluso xente que é consciente, defensora do idioma, que o fala, que é comprometida, non que che di, bueno, pero ese discurso pode ter unha parte negativa e é que podemos dar a razón a outros argumentos que falan, que din que un idioma ten que falarse máis ou menos en base ao seu número de falantes, non? Por exemplo, un argumento que nos usan a nós cando falamos eso é, sí, eso está ben, pero aínda que non nos pudiéramos comunicar co mundo da lusofonía, o idioma seguiría a ser igualmente de válido e é necesario falar no noso territorio, non? Entón, como ves ti iso? Quer decir, como compatibilizar a necesidade, non? E así, nun mundo cada vez máis globalizado, no que a lusofonía é unha vía xa non só lingüística, sino cultural, económica, etc., pois, por exemplo, con idiomas como pode ser o éuscaro, que eso se fala ali e que eles dirían, bueno, pero que non eso se fala aquí, pero é igualmente de válido, non? Sí. Sí, quer dizer, en xeral, no reintegracionismo hai moitas persoas, e xa che decía antes que cada reintegracionista é un reintegracionismo diferente, non? Mas, en xeral, as persoas reintegracionistas somos extremamente comprometidas con todas as linguas minorizadas e extremamente solidarias con elas, e temos moito interese e acompañamos a súa historia e os seus dados sociolingüísticos e todo, non? Mas para que as persoas vexan, digamos, a importancia disto, quer dizer, a marxe de que esa questón xa fica, penso que resolvida, quer dizer, penso que ninguén pode alberracar ninguna dúbida do interese que temos os reintegracionistas en que se normalicen todas as linguas e dos solidarios que somos con elas, mas as persoas tamén teñen que ser un pouco máis realistas e contemplar a nosa situación non só para dentro, senón nun ámbito moito máis amplo que incluso poderíamos dicer mundial, non? Porque as linguas hoxe en día, e moito máis as linguas que non posúen estados, están a sofrer procesos moi semellantes, non? Quer dizer, polo menos as europeas prácticamente están a describir os mesmos procesos, non? E que cando se fala da historia dunha lingua, da situación dunha lingua, das expectativas dunha lingua, prácticamente son as mesmas en todos os estados europeos, no noso ámbito político máis próximos, non? Entón, para que as persoas vexan a importancia da questón reintegracionista, repara que no mundo costuma dicerse que hai máis ou menos 5.000 linguas, non? Mesmo hai autores que falan de 6.000 linguas, non? Depende se as consideran dialectos ou non, pois entre 5.000 e 6.000 linguas. Bom, pois estas linguas, se as agrupásemos, unha clasificación que poderíamos facer, pois podería dar lugar a 4 grupos, non? As que non se escreven, que son a maior parte, e que están a desaparecer prácticamente de forma anual, ou cada década desaparecen unha chea delas.
as que se escreven, mas que non contan co apoio de ningún Estado, e entre elas está o galego, non? Que poderán tal vez gozar, estou a falar do seu conxunto, de algunhas décadas máis de proxección, tal vez de algún século de sobrevivencia, mas xeralmente xa non como linguas de comunicación, quer dizer, linguas de comunicación entendidas como linguas que sexan realmente úteis para os seus habitantes, non? Senón que tal vez se conserven como linguas con funcións moito máis limitadas, non? Despois están as linguas que son faladas xa en estados, mas normalmente un estado, no máximo 2 estados, hai moitas na Europa desas, non? Que poderán aínda sobreviver máis tempo, tal vez, sabes? Mas ás quais tamén é probable que unha lingua de comunicación, como por exemplo o inglés, lles veña a comer máis espazo, non? Ese sería un terceiro grupo de linguas, a meu ver. E finalmente está as linguas que nos a liga de ouro das linguas, non? Digamos así, que son as linguas que son faladas en moitos estados e que son as linguas que son faladas por moitos millóns de persoas, non? E esas linguas teñen unha proxección enorme, quer dizer, teñen unhas expectativas de sobrevivencia enorme, non? Hai autores que falan de milenios mesmo, non? E entón, o galego está na seguinte situación. Agora mesmo está na segunda división, ou na terceira, non? Estaría na terceira división, quer dizer, nas linguas que se escreven, mas que non contan co apoio dun Estado, e ten a disyuntiva de se quere colocarse na primeira división das linguas, nesta Liga de Ouro, que son as linguas faladas por centenas de millares de persoas e faladas en moitísimos estados, no caso do portugués 8, no caso do español máis de 20, non? Que son as que realmente teñen proxección, teñen expectativas de manterse como linguas de comunicación durante moitos séculos, non? E eu penso que perante esa disyuntiva os galegos non podemos optar. Temos a responsabilidade de escoller ben, sen deixar en ningún momento de ser solidarios coas linguas que infelizmente non poden situarse nesa liga de ouro das linguas do mundo. Mas o que quero dicer con isto é que non vale a pena ollarmos para o galego como se fose unha illa no mundo das linguas, non? Quer dizer, as linguas están a descrever procesos moi semellantes en todo o mundo, non? E principalmente na Europa, non? E entón, a partir de aí, temos que facer análises correctas para sobrevivermos como tais, non? Totalmente de acordo. E dentro disto, como podemos encaixar, por exemplo, unha normativa reintegracionista a día de hoxe, cando temos unha normativa isolacionista máis ou menos asentada, non? Dentro disto todo, pois, ligando xa coa vosa proposta do binormativismo, non? Un pouco que nos podes contar destes temas. Sí, claro, efectivamente, non? Quero dicer, eu, a pesar de dicer isto e ser firme defensor de que o galego ten que ser preparado para a converxencia coa lusofonía, que o galego debe entrar desa maneira no ensino e que debe ser preparado para ser máis interesante para a sociedade, e penso que a reintegracionista é a mellor estrategia para iso, non ignoro, evidentemente, que na Galiza hai outra postura, que é a postura independentista do galego, que é unha postura que eu entendo que está consolidada, máis que consolidada, non? Quer dizer, por máis que a miña postura chegue a triunfar algún día, dubido que vaya a barrer esta outra postura que está consolidada do debate lingüístico galego, e o contrario, tampouco a outra postura, a postura independentista, conseguiu barrer do mapa a postura reintegracionista, aínda que houve xente nos anos 80 que predecía iso, dicía, non, que o reintegracionismo agora xa vai desaparecer, non desapareceu, non? E penso que ninguna delas vai desaparecer. Entón, sí que penso que sería interesante que nos puxésemos a traballar conxuntamente para aproveitar o que de mellor teñen estas dúas opcións, non? A opción independentista ou a opción reintegracionista. O padrón
autónomo galego tamén ten algunhas fortalezas, tamén ten algúns argumentos para manterse, a meu ver, non? Tamén ten argumentos que eu polo menos considero moi válidos, non? Porque eu, pois precisamente a defensa do galego como unha lingua minoritaria, porque iso pois é un corazón que digamos que bate forte. Hai moitas persoas que defenden o galego precisamente por iso, por ser unha lingua minoritaria, por ser a lingua que máis defendida, que máis ten que ser defendida para conseguir manterse viva, non? Entón, iso xa fai con que moitas persoas a defendan e entón esas persoas non poden ser excluídas do proxecto normalizador en absoluto, non? Ou, por exemplo, que a norma oficial, a postura isolacionista, convive moitísimo mellor co castellano que polo menos nas actuais circunstancias, non? Iso daría para discutir moito, non? Mas convive, por exemplo, moitísimo mellor coas falas galegas actuais que xa están moi destopadas polo castellano ou co propio castellano que o reintegracionismo, non? Que a norma reintegracionista. Non? Digamos así que, por exemplo, para que entendades ben o que acabo de dicer, a norma autonomista, independentista, pois permite usos esporádicos de que non uso galego habitualmente, por exemplo. Non? Hai persoas que usan o castellano normalmente, mas de cando en vez escreven algún artigo ou algunha nota en galego, e iso a norma actual permite con máis facilidade, non? Porque hai unha traslación bastante máis cómoda, non? Mas o reintegrado, ao mesmo tempo, polo outro lado, ten unha fortaleza, a súa grande fortaleza está na proxección comunicativa e precisamente na estabilidade formal que ten, non? Que esa estabilidade formal é a que non permite tantos usos esporádicos por parte de quen non o usa, mas que sería moi interesante se fose incorporada ao ensino, porque mesmo aquelas persoas que na actualidade non están a usar o galego ou que están desvinculados emocionalmente do galego e da causa galega en xeral, pois poderían ver interese práctico en que os seus fillos, ou que as novas xerazóns tivesen esa lingua plenamente incorporada ao ensino, porque tería un valor práctico evidente que a normativa independentista actualmente non ten, non? Entón, en definitiva, que eu sexa reintegracionista non quer dicer, e a maior parte dos reintegracionistas penso que pensamos iso, non quer dicer que queiramos borrar do mapa a outra postura, que pode ter argumentos válidos e que todo debe ser aproveitado, mas en cualquier caso, o que é urxente é que comecemos a traballar todos xuntos xa. E que comecemos a planificar unha verdadeira normalización lingüística que teña en conta todas estas variables. O que non pode ser é que se teña en conta só a variável identitaria, de que hai que defender o galego porque é o noso. Iso non pode ser. Iso está moi ben, é unha variável que hai que ter en conta, mas non pode ser en ningún caso a única. Iso é o que nos dicemos. E tocando, por exemplo, máis, tópicos ou comentarios que se fan alrededor do reintegracionismo, outro é, por exemplo, cando din, o certo que o reintegracionismo é algo relativamente recente, dos últimos 20 anos, 4 eruditos universitarios, pero que o pobo nunca falou de eso ni tal. Entón, rápidamente, por exemplo, un percorrido histórico, quero decir, de onde veñen as orixes do reintegracionismo. Quero decir, teño constancia, igual, aquí meto a zoca, corríxeme, pero xa incluso nos anos 30 xa había quen facía propostas sobre o reintegracionismo, ainda que non tiñamos unha norma estandarizada, e incluso antes, non? Sí. Buf, isto dixeche rápido, a ver como fago. 3 minutos. Canto? 3 minutos. 3 minutos. Bom, a ver, eu penso que o reintegracionismo, digamos que ten dous partos, non? Dous nacimentos, non? Por un lado, como movimento reintegracionista, como movimento que xa, digamos que adopta a ortografía portuguesa, nace no ano 81, coa propia fundación da AGAL e coa publicación do... Bom, nace ao longo dos anos 70, vaise desenvolvendo, en figuras como Rodríguez Lapa, Martiño Botero Santalla, Carballo Calero, etcétera.
hai un grande debate ao longo dos anos 70, perdón. Por que hai ese debate? Ese debate é porque aprobouse unha lei que penso que no 70 ou 71, penso que 70, que era a lei Palasí, que era unha lei para introducir as linguas vernáculas, se lle chamaban linguas vernáculas no ensino, e entón, ao haber a expectativa de introducir o galego no ensino, pois resurxiu con moitísima forza un debate que ficara alarvado ao longo do franquismo. A Guerra Civil cortou completamente ese debate que xa estaba moi desenvolvido durante as Irmandades da Fala, sobre todo, non? Entón, o franquismo, pois, bon, como parou, como moitísimas outras cousas, a verdade é que non foi o reintegracionismo a única vítima do franquismo, evidentemente, mas ao longo dos anos 70, a partir da lei Palasí, sí que comezou un debate, porque, bon, para alén da lei Palasí, que o galego ia se incorporar ao ensino, ou supúñase iso, entón precisaba dunha ortografía, mas para alén desa lei tamén surxiu, e iso ten explicacións que sería moi interesante analizar, mas agora vou a resumir. Para alén diso, nasceu no ano 71 o Instituto da Lingua Galega. E ese Instituto da Lingua Galega é a primeira vez, prácticamente, en que un organismo proclama directamente que o galego debe desenvolverse de forma independente ao portugués. Non? Antes diso era extraño que houvese esa proclama, sabes? Que a filoloxía clásica, románica, pois entendía que o galego e o portugués era a mesma lingua, e o galeguismo entendía tamén de forma moi retórica, mas era unánime prácticamente que o galego e o portugués era a mesma lingua e que algún día converxerían. Non? Iso é o que pensaba o galeguismo e a filoloxía. Mas o ILGA, que finalmente colle moito poder na Real Academia Galega, de facto hoxe ten a maior parte dos asentos da Real Academia Galega son do Instituto da Lingua Galega, pois é quen se confronta naquel momento coa Real Academia Galega e con Carballo Calero, que era a principal figura da Real Academia Galega, e pouco a pouco vai gañando poder até que triunfou, que ninguén o prevía naquel momento, porque Carballo Calero era o filólogo máis importante do galego até ese momento, non? Triunfou sobre as posturas deste filólogo, non? E entón xa se aprobou a normativa oficial actual. Mas, perdoa se xa alcancei os 3 minutos. Podes darlle un par de detalles. Quer dizer, isto é, digamos, na práctica, quer dizer, nese momento, ao calor dese debate, surxe a Asociación Galega da Lingua, e é a primeira vez que un movimento xa de forma explícita adopta o portugués, adopta a ortografía do portugués, non? Mas as orixes do reintegracionismo realmente están nos propios primordios do cultivo do galego como lingua escrita na idade moderna, quer dizer, a partir dos séculos escuros, desde meados do século XIX, Xoán Manuel Pintos, Pondal, naquela altura normalmente eran coñecidos como etimoloxistas, usaban o XJX en vez do X, era o debate que se daba na altura, non? E facíano con intención declarada de converxir co portugués, non? Murguía mesmo chegou a chamar a estes dígrafos ortografía portuguesa, quer dizer, ainda eran menos eufemísticos que hoxe, non? Entón, xa desde meados desde que recomeza o cultivo escrito do galego, ese debate está presente e as persoas únense a unha postura ou outra co obxectivo de converxir ou diverxir do portugués. En xeral, os autores máis importantes mostraban interese en converxir co portugués. Non? E estou falando do século XIX, que se nos vamos ao século XVIII, o propio Sarmiento chega a ensaiar o uso do NH con ese mesmo obxectivo. Non? Quer dizer, xa o reintegracionismo, aínda que non tivese ese nome, xa podemos dicer que os primordios desa postura están aí, non? Que a maior parte, e iso acentuouse moito na época das Irmandades da Fala, en que Viqueira ou Correa Calderón, pois xa non só ficaron na retórica, mas deron pasos máis significativos aínda na adopción de grafías do
do portugués. Déxame, podo facer unha crítica? Sí. Aproveito para facer unha crítica, porque, claro, agora, unha crítica leve, que eu, por exemplo, valorizo moito que Vía Galego, penso que foi Vía Galego, e algúns organismos galeguistas, nacionalistas, impulsasen unha iniciativa parlamentar para recuperar a letra orixinal do himno galego no Parlamento, mas se recuperasen a ortografía orixinal dese himno, deberían recuperala tamén con XXX, que foi como escribeu Pondal, e Pondal non era un calquera nisto, quer dizer, que Pondal non escribeu xigante ou cinxidos con xe porque un profesor lle ensinase así. Ele era un militante desa causa, non? Entón, si esa, digamos que aí as persoas e os organismos que levaron esa iniciativa para a frente, deberían ter dado un paso máis, non? E recuperar o himno realmente como escreveu Pondal, como escreveu e como defendeu con moita radicalidade, non? Pero Pondal era unha persoa moi explícita niso. El considerábase, non me lembro agora das palabras exactas, mas declarou varias veces públicamente que ele era etimoloxista, que era como dicer reintegracionista na altura, sen disimulo, non? E con todo, quer dicir, ti antes falabas, por exemplo, que nos anos 90 pois que hubo un período de maior crise, de maior precariedade, non, no campo reintegracionista. Con todo, ti pensas que hubo unha normalización, digamos, pois en certas reivindicacións que foron ou son históricas o campo do reintegracionismo e que a día de hoxe, a nivel social, a nivel de sociedade galega, está máis asentada a idea de que temos que, polo menos, achegarnos ao mundo da lusofonía. E xa falo a nivel xeral social. Se vesti un avance nesto, non? Sí, sen dúbida, sen dúbida. Moito avance, moito avance. Que non... E que eu lembrome dos tempos en que prácticamente unha persoa tiña vergoña de dicer que era reintegracionista, non? Que eu lembrome dos tempos en que os reintegracionistas coñecíamonos todos. E non estou exagerando. Que calquer reintegracionista de final dos anos 80 ou principios dos anos 90 se lembra perfectamente de que era así. Os reintegracionistas coñecíanse todos. Hoxe en día, eu coñezo unha pequenísima parte de reintegracionistas, vexo moitísima xente nas redes usando o reintegrado que non sei nen de onde saen e supoño que non a irei coñecer nunca. Eu nem sequer coñezo 40% dos socios da GAL, diría. Quer dizer que aumentou moitísimo, non? Mas é curioso, que agora estamos falando do movimento lingüístico, mas realmente onde aumentou isto, realmente onde aumentou foi na propia sociedade civil. E iso é tremendo, non? E a verdade é que a mí eu teño moita pena diso, porque eu teño a sensación, sempre a tiven un pouco, de que isto aumentaba a pesar do debate lingüístico, a conexión con Portugal a través dos músicos, a través das empresas, a través do asociacionismo. Foi crecendo. O interese por Portugal é tremendo hoxe en día e continúa a aumentar. E iso, a verdade, digo isto con moita pena, di moi pouco da lideranza do noso movimento político e do noso movimento lingüístico, non? Quer dizer, que a sociedade nos teña que adiantar pola esquerda nese relacionamento intenso co mundo portugués, co vital que é para a sobrevivencia da nosa lingua e cultura, pois a verdade é que dá pena, non? Dá pena, mas ao mesmo tempo penso que vai ser fundamental en resolver esta cuestión, non? De feito, bueno, eu, por experiencia, por exemplo, nas nosas redes sociais, cando hai sempre unha polémica co tema do galego, non? Pois sempre, incluso xente pois que é castelán falante, sempre saca a idea de que o galego tamén serve para comunicarse co mundo da lusofonía, ou seja, quer dicir, é como un discurso que está moi socializado, cada vez máis, non? É certo que logo, eu, polo menos tamén por experiencia non propia, pero
logo chegan ás veces as frustracións, non? Porque a xente pois que non ten un dominio nen un uso diario do galego. Logo, claro, cando van a Portugal, ás veces choca un pouco porque non están acostumados, non? Entón, claro, eso sería outra cuestión a debate, si entenden mellor o que falan en Portugal quen é galego falante ou os galegos en xeral, non? Claro, eso sería outro debate, non? Pero para ir ao concreto, ti pensas que este interese en todos os ámbitos, eu que vivo a media hora da fronteira, hai galegos ali todas as fins de semana, entre semana, hai un movimento entre semana impresionante a nivel económico tamén. Pensas que ese coñecemento, ese interese pola lusofonía tamén sucede ao revés, que, por exemplo, pois en Portugal, porque é certo, isto tamén o hai que dicir, xa non tanto no norte, non, pero ali moita xente pois non sabía que existía o galego, nin destas cousas, non? Pensas que iso vai medrando, xa non só en Brasil, pero Portugal, que é o que temos máis perto, a nivel de coñecemento, pois, da nosa idioma, da nosa cultura, falábamos hai pouco, non? Como a xente reivindicaba eso, pois, que o presidente de Portugal, o primeiro ministro, fale dun eixo atlántico co tren, ou seja, quero dicir, pensas que tamén está sucedendo ao revés, que Portugal está mirando máis cara a Galiza? Sen dúbida, moitísimo. Da mesma maneira que che comentaba antes que os reintegracionistas no final dos anos 80 e nos dos 90 as persoas de práctica reintegracionista prácticamente nos coñecíamos todas, tamén prácticamente podemos dicer que coñecíamos todas as persoas que mostraban un mínimo interese pola Galiza, non? Que xa había, mas eran persoas moi excepcionais, non? Hoxe en día iso non é así, non? E a grande responsabilidade diso tal vez sexa das redes sociais, claro, e das novas comunicacións, non? Porque, por un lado, claro, as redes sociais e os novos estilos de comunicación provocaron dúas cousas e as dúas cousas, digamos, que se favorecen mutuamente, non? Por un lado, estableceuse contacto con Portugal e coa lusofonía como nunca antes, fixeron crecer imenso interese por cuestións históricas, culturais, deportivas, de todo tipo na lusofonía en relación a Galiza, non? E por outro lado, tamén facilitou isto das redes sociais e tal, e da internet en xeral, quero dicer, tamén facilitou que os propios galegos coñecesen textos portugueses, porque antes non os coñecían, quer dizer, antes mesmo que puidesen comprender a túa postura e pudesen comprender na teoría o interese que tiña a túa postura para refortalecer o galego, ninguén coñecía o portugués, era extrañísimo coñecer o portugués, as persoas íanse callar unha vez a Portugal, compraban un libro e era o pouco que coñecían de portugués, ou vían unha persoa a falar portugués, callaba que non entendían e xa decían que aquilo era unha lingua diferente, non estaban en disposición de coñecer toda a variedade do portugués no mundo, entendes? Mas iso resolveu. As redes foi un antes e un despois para o reintegracionismo. Resolveu iso, facilitou o contacto. E entón, por un lado, aumentou o interese en Portugal pola Galiza, por motivos fundamentalmente históricos que tiñan sido banidos pola historiografía portuguesa, sobre todo no ensino ao longo dos séculos, non? E por outro lado, provocou un coñecimento por parte dos galegos ou un contacto prácticamente diario, se quixer, non? Co portugués por parte de moitos galegos. E puxo esas persoas en contacto. Entón, iso está a ser unha bomba. Quer dizer, nós estamos a notar un crecimento mutuo de interese moi interesante. Sí, de feito, eu por poñer así exemplos, temos por unha parte, incluso agora que está pois moi de moda, non, o tema de ver series, pois temos series, por exemplo, eso como Auga Seca, o Motel Valquirias, sí. É unha serie que están a emitir na TVA, pero tamén en HBO Max, que é unha coproducción galego-portuguesa na que se respeta prácticamente os sotaques, non, de cada parte, quer dizer, e hai traballos nese campo, cada vez máis series con coproduccións de ambos países, incluso tamén eu como anécdota, cando estive en Porto hai 15 días, logo, metera un chío en Twitter sorprendido, non, porque estaba masificado Porto, o sea, sorprendeume moito, eu levaba 5 anos en ir,
quedei asustado por como estaba, moita xente berrando, alcoholizada, despedidas aos solteiros. Bueno, sorprendeume para mal ainda que a cidade fermosa. Bueno, fíxose moi viral porque un xornalista portugués de Porto compartiu, empezaron a entrar centos de portugueses a ratificar a que o decía e a dicir, bueno, é que hai que poñerlle un coto turismo, aquí teñen que vir cada vez menos turistas, agás os galegos, que os galegos poden vir todos en que norma estaba escrito, desculpa? Non estaba escrito en reintegrado, non. Estaba claro, que é iso, que mesmo está habendo unha comprensión do fenómeno galego en toda a súa abranxencia, non? Bueno, é certo que usaba algunha palabra do portugués e tal, pero que é moi, bueno, semellante, pero sí, incluso xente de Lisboa, de Faro, de Coimbra, dicindo, bueno, pois galegos o que sexa, para os galegos que idioma precioso teñen, xente incluso dicindo, bueno, temos que coñecer moito máis a historia do idioma, o sea, quero dicir, é como que e iso xente que non era xente que vive aquí na fronteira, non? Senón xente que vías que era de Faro, de Lisboa, bueno, xerou un debate con unha publicación que tivo moitísimo impacto e vías que había moitísima simpatía con todo tamén eso, que sendo nós os galegos os que vamos en masa precisamente a Porto, non? Pero, e logo está o tema ese que te comentaba eu das series, sí que está habendo un achegamento en ambas partes e que eu creo que internet está axudando tamén, pois, que te dicías, non? A facilitalo. É que é interesante, desculpa, o que máis interesante me parece disto é que só comezou. Porque as problemáticas políticas, ambientais, de todo tipo, son tan semellantes que só vai evoluir no sentido de crecer ese relacionamento entre Galicia e Portugal. Entón, o galeguismo, a sociedade galega no seu conxunto, o galeguismo ten a responsabilidade de aproveitar esa forza que é enorme, non? Eu cada vez o noto máis, eu estou nos bares e cada vez noto máis simpatía por Portugal, máis viaxes a Portugal, máis que as persoas están contando o viaxe que fixeron a Guimarães ou a Braga no fin de semana anterior. Máis, de facto, a propia La Voz de Galicia, que non contempla a variável da lingua, non? Mas na propia La Voz de Galicia ten aumentado moitísimo o interese pola actualidade portuguesa. E en Portugal tamén. En Portugal eu penso que ainda vai máis lento, quer dizer, vai moito, por agora está no ámbito das redes sociais e das persoas, mas iso vai ir crecendo, sí. Entón, ainda estamos comezando, mas é unha forza enorme que sería moi interesante que aproveitásemos. Sí, algo que vai medrando, non? Nos efeito, bueno, temos, por exemplo, Portugal, temos máis de 15.000 seguidores, é certo que é concentrado sobre todo por Viana do Castelo, Porto, Braga, Guimarães, non? Pero agora se empeza a ver como cada vez interactúa máis xente, pois Lisboa, ademais, máis ao sur, onde a fronteira non está tan perto, pode haber máis diferencia. Entón, sí, é unha oportunidade. Mira, teñen aquí dúas preguntas que che vou facer. Vai a xente, bueno, aquí estaban reflexionando, non, sobre o que comentabas ti do galego. Hai unha pregunta que di, dentro do meu descoñecemento sobre o que dixo antes, sobre que deberían ambas normativas, entendo, traballar xuntas canto antes, se o ves posible, no sentido de que sabe que polas persoas reintegracionistas que coñeceu que hai como moita rivalidade, rexeitamento, especialmente de aquí da rama autonomista, entón se pensas que eso é un objetivo a curto ou medio prazo. De que poden traballar. Sí. Eu penso que sí. Eu penso que é posible. Bom, non digo que sexa maioritario noutros países que están na mesma situación que nós. Non é maioritario, quer dizer, o maioritario de facto na Europa, no noso ámbito político, se tivésemos que transferir aquí sería o reintegracionismo, non? A maior parte dos territorios que compartía, que
máis ou menos fronteirizos, máis ou menos grandes, que compartillan lingua ou unha variedade da lingua do estado veciño costuman adoptar o padrón do estado veciño, non? Que sería como se aquí adoptásemos o portugués, por exemplo, Alsacia, o Tirol e todas estas zonas fan iso, non? Costuman facer iso. Mas existe un caso ao contrario, que é o caso da Córsega, que digamos que aplican a mesma política que o isolacionismo galego, non? De unha lingua, de unha norma completamente independente do italiano, e depois existe, mas tamén existen dous casos que eu penso que poderíamos tomar como exemplos e que teñen moita experiencia. Concretamente no caso da Noruega hai moitísima experiencia de binormativismo, non? De que dúas normas tentan ser equiparadas legalmente e o Estado comprométese e implícase na equiparación legal desas normas. Hai unha máis parecida do dinamarqués e outra menos. Entón, penso que xa, digamos que existe unha tradición que poderíamos aproveitar nese sentido. No caso galego, penso, ademais, que un primeiro ámbito de colaboración en que xa sería superfácil e en que penso que até poderíamos estar todos de acordo. O mau é que non hai espazos aínda en que se podan debatir conxuntamente estas cousas, mas eu penso que habería moi pouca resistencia a iso. Aliás, podería ser aplaudido incluso por sectores non galeguistas da sociedade, e iso é sempre interesante. Sería que o galego, que o ensino do galego incorporase o portugués, incorporase o ensino, por exemplo, imagina, pois, ten 4 horas semanais ou 3, depende do nivel, non? No secundario. Bom, pois que unha desas horas fose dedicada a aprender outras variedades da lingua, non? Iso sería positivo para o propio galego oficial, para a propia filosofía isolacionista, non digo isto depreciativamente, para entendernos, para a propia filosofía independentista, porque reforzaría estruturas que hoxe en día sen o portugués é moi difícil de consolidar na Galiza. Quer dizer, hoxe en día, pois imagina, infinitivo flexionado, que ten moita complexidade gramatical, ou a comparación de máis novo máis vello. Iso, hoxe en día, sen textos portugueses, en que iso sen variedades da lingua, en que iso teña vitalidade, en que esas estruturas teñan vitalidade, é moi difícil ter input galego para ensinar esas estruturas. Entón, o portugués podería reforzar a outra postura e a outra, obviamente, que continua ensinándose até para defender cousas que se callar non están presentes no modelo portugués de lingua, no modelo reintegrado de lingua. Estou, por exemplo, pensando na palabra acougar. Pois é verdade que esa palabra non se vai aprender na hora en que se ensine portugués porque non é unha palabra que se use actualmente en portugués, non? Entón, pois ten sentido que a norma independentista pois tamén continúa a ser ensinada, non? Quer dizer, depois, para baixar o práctico, pois teria que haber moitas reunións e moitos consensos, non? Mas isto explico así en xeral para que as persoas entendan como poderían reforzarse mutuamente, non? As túas posturas e como poderían comezar a traballar desde xa e como non vexo prácticamente ningún aspecto negativo, non son capaz de ver ningún aspecto negativo nesa colaboración. Hai outra pregunta máis aquí que din se hai algunha presencia do reintegracionismo no ensino universitario na Galiza. Un saúdo dun catalán de Terrasa, Países Cataláns, obrigado Maragoto polos teus vídeos nas redes. Sí, vamos ver, antes comentache, non? Que alguén decía que era moi erudito, moi de universidade. Sí, que ás veces usas ese argumento. Sí. Bon, o reintegracionismo é unha postura, para que se entenda na Cataluña, é unha postura minoritaria dentro do ámbito do galeguismo, non? Ou ficou minoritaria, digamos así, non? E na universidade tamén. Na universidade partiuse do ensino do galego-portugués como unha única filoloxía, depois no ano 93
foi dividida, pasou a ser filoloxía galega por un lado e filoloxía portuguesa, e entón, na universidade que eu coñezo, tal vez sexa a máis importante da Galiza, de Santiago, o reintegracionismo ficou recluído no departamento de portugués, non? Os profesores de portugués eran normalmente os que defendían o reintegracionismo. E depois, nas outras universidades, Vigo e a Coruña, bom, pois aquí Vox Populi, digamos así, que a Universidade de Vigo é menos reintegracionista e a Universidade da Coruña é máis reintegracionista, non? Mas estamos falando de persoas que mesmo con moito prestixio, hai persoas reintegracionistas que teñen moitísimo prestixio, pois ficaron na posición perdedora, non? Neste debate cultural que houve na Galiza. En ningún caso ten nada que ver coa situación de Valencia, por exemplo, que este rapaz supoño que terá como referencia. En Valencia, a universidade, o profesorado universitario e os departamentos de catalán, valenciá, pois son claramente partidarios da unidade ortográfica co catalán, non? No caso do galego, ten avanzado moito, mas aínda podemos definir como posición minoritaria, non? Din por aquí, Máster HV, sí que hai, na Universidade da Coruña, onde estudo doutorado, hai cursos de grau de galego-portugués, as dúas xuntas como a mesma lingua, e os artigos os profesores tamén abordan esa proximidade filolóxica das dúas variantes. Bom, sí, sen dúbida, quer dizer, non Sí. Bom, quer dizer, non hai ninguna, quer dizer, non ninguén, Freixeiro Matos, Salinas Portugal, todo este profesorado que había na Universidade da Coruña, non só eu os defino como reintegracionistas, sino que teñen tido unha importancia fundamental, moi grande para o reintegracionismo. Entramos xa no final, nos últimos, vendo, 4 minutos. Vouche facer, a ver se nos dá tempo ata as 10, estas dúas preguntas. Unha é, como pensas ti que se pode reverter que teóricamente estamos nun momento, dende hai moitísimos séculos, de maior protección do galego, sen embargo, é cando temos a maior perda de falantes, non? Como pensas ti que podemos reverter isto, pero tamén como parte positiva, si pensas que hai en liñas xerais avances do idioma en algúns campos, non? Ben, sí, eu son moi optimista, non? Os reintegracionistas en xeral somos moi optimistas, creo eu, polo menos entre as persoas que me rodean, mas é verdade que partimos dunha situación pésima, até, non? Niveis de uso do galego na xente nova, prestixio, etcétera, non? Ora, dentro das linguas minorizadas, digamos así, ou minoritarias, ou dominadas, ou como queiramos chamarlle, dame igual a terminoloxía, o galego é, sen dúbida, unha das que conta con maior proxección, non? Unha das que conta, digamos, con mellores recursos inexplorados que invexarían todas as outras linguas que están nas mesmas circunstancias. Entón, por un lado, partimos dunha situación pésima, das piores do noso entorno, mas tamén partimos dunha situación dunhas grandes expectativas. E, basicamente, se eu tivese que resumir agora rápido en 2 minutos quais son esas expectativas, por un lado é precisamente o modelo portugués, porque polas cousas que xa estivemos falando, pola estabilidade que nos proporcionaría, polo facto de que nos integraría nun conxunto de 8 estados en que podería haber troca de input, non? Na lingua, e iso daría moita estabilidade, frearía de maneira moi significativa a deturpación do galego. E depois tamén nos últimos anos surxiu unha iniciativa que son as escolas semente, o modelo semente, non? Que se sabe que aínda é minoritario tamén, mas sábese que ten un grande potencial, non? Sábese que ten un grande potencial porque se coñece a experiencia de outros países, non? E na Galiza non tiña sido aplicado aínda, e os resultados, a verdade, é que son fantásticos, non? Por qué? Porque son fantásticos? Porque se van criando, digamos, bolsas de xovens galegofalantes, de crianzas aínda galegofalantes,
que se encontran protegidos, que se protexen entre eles e se encontran protegidos polas familias, que é algo que o ensino público, infelizmente, agora non proporciona, non proporciona esa protección para as crianzas galegofalantes e, claro, evidentemente, a lingua vai sendo abandonada, non? E entón, ese modelo non só vai dar un resultado, eu teño unha confianza plena nel, vai dar uns resultados fantásticos, xa os dá sendo super minoritario, non? E limitándose só ás cidades, mas vai ter tamén unha influencia enorme nos seus entornos, no entorno desas familias e mesmo, diría máis, no entorno nas cidades en que operan, non? Entón, eses dous modelos, o modelo portugués, o modelo de reforzo a través do portugués, non? O reintegracionismo, vaya, non? No sentido en que xa explicamos, e o modelo semente, e obviamente algún día, como aconteceu no País Vasco, ese modelo semente espérase que alcance tamén o ensino público, mas en principio, infelizmente, ten que facerse a través do ensino cooperativo, vai ser é un antes e un despois, sen dúbida, no proceso de normalización lingüística do galego. Pois con isto vamos a poñer fin. É unha mágoa porque se tiña aínda máis preguntas, pero bueno, senón tamén íbase facer máis longo. Isto incluso pode dar para nun futuro facer unha segunda parte, non? E bueno, apuntaches cuestións moi interesantes. Vexo que hai moita xente conectada, moitísima. Dicir eso, pois, antes de despedirte, que esta conversa vai quedar subida no iVoox e no YouTube. E nada, pola miña parte, deixalo aquí, son as 10, senón se vai facer moi tarde, e nada, agradecerte inmensamente que estiveras hoxe aquí e eso, convidarte pois a máis adiante poder facer unha segunda parte. Isto será unha cuestión máis xeral, tocamos cuestións moi xerais, moi xenéricas, outra vez meternos un pouco máis. Pois cando que irades, para abordarmos unha cousa así máis concreta. E nada, insisto, moitos parabéns tamén polo vosso traballo e toda a xente que nos viu hoxe, moito obrigado. E nada, até outra ocasión. Falamos. Veña, Chao. chao. Chao, chao. Chao.